todas e a todos. Imos comezar a sesión de tarde deste ciclo Pensar con Orgullo sobre culturas e perspectivas queer. Puxéronnos, supoño que estabades prácticamente todas pola mañá, pero puxéronnos ao comezo desta tarde, aquí perfecto, pintiparado, a última mesa da mañá, que era unha mesa de artistas, porque realmente estaban apelando a algo que está nas nosas cabezas sempre que falamos do que en realidade é a transmisión das artes e da cultura, que é eses necesarios mediadores que permiten que a arte das artistas chegue ao público. As artistas, como dicían moi ben esta mañán, as persoas que estaban na mesa, teñen que facer o que queiran, teñen que comunicar aquilo que lles pasa pola cabeza, teñen que transmitir as súas teimas, as súas preocupacións, todo aquilo que teñan para dicir, para iso son artistas. O feito de que chegue ou non chegue ao público, en realidade non depende deles, depende das persoas, sobre todo cando falamos de artes que deben ser expostas, dependen das persoas que sí teñen a capacidade de colocalas diante do público nos espazos decididos para iso, que adoitan ser as institucións. Esas persoas son programadoras e programadores e por iso esta tarde temos unha mesa de programadores e programadoras coas que poderedes establecer o debate que estabades desexando establecer pola mañá, xusto antes de marchar a comer. Quen está nesta mesa hoxe son Encarna Lago, Paula Cabaleiro e Víctor Nieves. Entón, vou volos ir presentando un a un e despois, así que eles interveñan, que farán moi breves intervencións, pois poderemos ter ese debate. Vai comezar Víctor, que é director pedagóxico do Instituto de Produción Cultural e Imaxe do Porto de Lisboa e, ademais, é profesor de curadoría no máster en fotografía artística. Aquí é un vello coñecido da curadoría artística porque foi cofundador e coordinador do Premio Galiza de Fotografía Contemporánea e tamén foi director artístico do Outono Fotográfico. Pero, como curador, fixo un cento de exposicións. Digo un cento porque aquí pon máis de 100 exposicións. Eu, obviamente, non as contei, así que imos creer que, efectivamente, fixo un cento de exposicións. É dicir, é certo que é un gran curador, é certo que é unha persoa con unha experiencia amplísima e que, ademais, nos pode dar esa perspectiva que moitas veces nos falta, que é a perspectiva do noso fronte ao outro, porque ten unha longa experiencia tamén en Portugal, os nosos veciños que ás veces nos quedan, que ás veces son tan descoñecidos para nós estando tan preto. Así que, Víctor, tes a palabra. Moitas gracias. Boa tarde a todas. Non sabedes o feliz que me fai estar sentado aquí, nesta institución, porque hai moitos anos que non me convidan a nada ao meu país. Entón, xa comezo con unha reclamación. Por tanto, grazas, Carme, grazas, Consello da Cultura Galega. Non me fusilen, señores artistas, non son programador, son curador, son criador como vós, e o meu traballo basease non só na criación, sino tamén na investigación. Por tanto, non me fusilen, hai outras programadoras. E vou comezar facendo breves intervencións que non deu tempo a facer pola mañá, así pola presión que os moderadores facían na ronda de intervencións do público e tamén seguindo a liña de conversas que tiñamos no almorzo. É verdade que as programacións das institucións públicas depende moito das persoas. Despois falarei de algún exemplo, mas aquí na mesa temos dous grandes exemplos. Vou tamén facer como facía Gemma Bahamonde, que é tirar das orellas ás persoas que fixeron esa investigación, porque cando se pensa na cultura, e nomeadamente na Galiza, como que hai eixos moi marcados na cultura e só ollamos para eles. Hai unha cosa que se chama post-institucións, que é un palabro moi extraño,
que inventou unha tese criada por Pascal Gielen en 2009, hai grandes teses e investigacións do que é as post-institucións, que na Galiza son moi presentes. É dicir, cando falamos de arte, ollamos só para os museos, para esa institución museo, que despois falarei un pouquiño delas, creo que é imposible cambialas, pero están esas institucións que son os festivais, ou as bienais, ou as feiras, que ninguén olla para elas e que teñen certa liberdade á hora de programar, de facer curadoría ou nos convites que facemos a artistas, porque supostamente, segundo estas teorías de Pascal Gielen e todos os que viñeron a seguir a falar, a teorizar sobre as post-institucións, supostamente temos moita máis liberdade para programar ou para facer cousas, ou polo menos para traballar desde unha horizontalidade. Perdoa. Agora xa perdín o fío. Isto non é performance, é que realmente necesito... Temos máis liberdade á hora de facer un traballo colaborativo, horizontal e rizomático. Non quer dizer que haxa institucións públicas, e volto a dizer, aquí temos exemplos nesta mesa, que o fagan así, mas normalmente a institución pública, claro que non vai traballar así. Por tanto, por favor, introduzan esas outras institucións ou post-institucións que existen na Galiza. Falando das institucións, vou posicionarme un pouco de onde veño para entender tamén un pouco o meu pensamento, a miña tese. Eu tive a sorte de formarme como curador nun festival de fotografía, o Outono Fotográfico, un festival histórico, era un festival histórico, non existe xa, daqueles festivais de fotografía nacidos ao abeiro do Festival de Arlés, que rapidamente foron espallándose por toda a Europa e naceu, por exemplo, no ano 82, se salto ao portugués, desculpen. No ano 82 nacía a primeira fotográfica, na Galiza no ano 83 o Outono Fotográfico, os encontros da imaxe no ano 87, e, por tanto, é aquela primeira xeración de festivais, e agora justifico que dixeches, é moi fácil calcular, fixen máis de 100 exposicións, porque só nun ano, nunha edición de Festival Outono Fotográfico, facíamos 120 exposicións. Claro que non eran todas curadas por min, mas grande parte, a sección oficial eran curadas por min, por tanto, 4 anos facendo a dirección artística é fácil chegar a ese número. Porque ás veces, como 100? Non é que dubidase, é que... Sobre todo porque soy super joven, entonces... Claro, eres demasiado joven para tanto. Este festival, que foi o máis importante do noso país, aconteceu en Ourense, segundo o tirón de orellas. Ourense existe, e Ourense ten cultura. Non é así un ermo cultural. É verdade que agora goberna unha ultradereita moi extraña, local, que en cuanto chegou a gobernar o municipio de Ourense, arrasou absolutamente todo o que acontecía localmente, nomeadamente aquelas cousas que acontecían ano após ano, que lle daban o mote de Atenas da Galiza, a Ourense, somos así de bonitos. Eu non son de Ourense, non son apoloxista de Ourense, son valdeorrés. Mas en Ourense acontecían moitas cousas. Había festivais de danza, de teatro, varios festivais de teatro, había festivais de fotografía, había moitos festivais que en pouquísimos meses foron aniquilados e non voltaron máis. Estou un bocado desconectado da realidade ou da actualidade galega e ourensana. Non sei se siguen venda o auditorio municipal, mas ese mesmo goberno que nos tirou a subvención a moitos axentes culturais que traballamos en Ourense, puso en venda o auditorio municipal. Non sei se segue. Cando cheguei a este festival, con 29 anos, 29 edicións, chamoume, cando fun chamado, presentei un proxecto, aprobaron o proxecto e fun convidado a ser o director artístico. Chamábame poderosamente a atención o desequilibrio non só o desequilibrio de xénero, senón as temáticas que se trataban en todas as exposicións
fosen individuais ou colectivas. Por tanto, parecía que propositadamente había un intuito de esconder certas cousas que xa estaban a acontecer na fotografía. Estou a falar do ano 2010, non é así tan antigo isto que estou a contar. Entón, traballei coa equipa de produción para facer toda unha recolla de dados deses 29 anos e resulta que os dados eran alarmantísimos porque só de todos os autores que tiñan pasado pelo festival só un 4% eran mulleres. Un 4% en 29 edicións, sendo que nas últimas edicións estábamos no nivel de facer 120 exposicións por ano, non son Ourense, había outros polos que eran nomeadamente as vilas grandes da provincia de Ourense e algunha vila máis polo sul de Lugo e algunha de Pontevedra. 22 localidades, exactamente. E entón, iso eran datos alarmantes, mas non só iso, toda a fotografía que se programaba. Claro que estou a falar de, antes a Gema Bahamonde queixábase da danza e reclamaba ollar para a danza. Se tu reclamas para a danza, entón eu que teria que facer eu da fotografía, que sempre é a irmá pequenísima de todas as artes. Aliás, neste sistema político galego, goberne quen goberne, a fotografía sempre é considerada documento e nunca é considerada dentro da Consellería de Cultura. Por tanto, nen é arte, nen é cultura a fotografía neste país. A fotografía, que é un medio, como sabemos, por excelencia, masculino e masculinizante, é dicir, aquela historia, supoño que moitos e moitas que estamos aquí coñecemos así unha breve historia da fotografía, que nace en París, de uns hombres ricos, que eran moi machos, e eran os padres da fotografía, porque madres non hai, non? E a historia da fotografía construíuse, basicamente, por grandes sucesos e fenómenos, sempre controlados por homes que controlaban cambios tecnolóxicos moi importantes para o desenvolvemento da documentación da realidade. Hai unha outra historia da fotografía que é a que analiza os conteúdos. Por tanto, é un xénero bastante masculino e masculinizante e iso tamén se reflexaba neste tipo de festivais porque non só o tono fotográfico, todos os festivais que existían no mundo reflexaban iso, é dicir, a maior parte das persoas visíveis na creación fotográfica eran homens. Os temas que se trataban nos festivais, as temáticas impulsadas pelos festivais, eran nomeadamente masculinas. Isto non pasou moito tempo, mas é verdade que a realidade hoxe é diferente, pasaron 14 anos. No ano 2011, por tanto, no ano a seguir de eu entrar na dirección artística, era o 30 aniversario, e entón era a oportunidade perfeita, celebrando ese efeméride, para esconder un cambio brutal, justificando a quen pagaba que, como era o ano 30, tíamos que celebrar, vamos a facer unha cousa que era unha locura, unha cosa loquísima, que era programar mulleres e maricones. Mas era unha cosa moi loca, só especificamente para o ano 30. Ninguén morreu, ninguén. E, por tanto, foi a tónica habitual que toda a equipa artística e de produción comezamos a programar e a pensar o festival así. Teño que dicir que é unha situación super complicada, non sei se iso vou a falar máis adiante, mas xa o falo, voume saltar o guión. É unha situación super complicada, porque todos os proxectos que me chegan a través do meu site, redes sociais, incluso cando participo de xurado en encontros internacionais ou en festivais internacionais, son nomeadamente de homes e temas que a mí non me interesan perdón, carallo, e que non lle interesan a ninguén. Por qué? Porque, como sabemos todas, os homens estamos capacitados para ocupar o espazo público dunha forma relativamente fácil e as persoas que se visibilizan como mulleres están educadas para facer todo o contrario. E cando hai competición,
é o mesmo, quer dizer, na competición os homes é que somos bons, as mulleres normalmente non están capacitadas para facer iso, e, por tanto, o que nos chega a persoas que temos a responsabilidade ou que en algún momento nos dan ese grande poder de hombre blanco que soy, o que me chega, se non busco nada, é temáticas supermasculinas e traballos feitos por homes. Isto non pasa só na fotografía, pasa en todas as disciplinas artísticas e, por tanto, temos que ter un compromiso e é unha traballeira enorme de procurar outros proxectos que non nos chegan. Hoxe, agora, nestes momentos, encontrome exactamente na mesma situación. Na semana pasada fui nomeado director artístico dos Encontros da Imaxen, teño que crear a programación do bienio 2025-2026, fago a análise de todo o festival, un festival que se celebra en Braga da mesma época do outono fotográfico. Eu comezarei a facer a dirección artística na 35 edición, pedindo datos á equipa de produción, reprodúcese exactamente igual. Non é que sexa Portugal, é que ninguén entrou nese festival para facer o que se fixo con o outono fotográfico. Por tanto, o que xa se ten falado nesta mesa é preciso que haxa persoas con certas sensibilidades, non sei se sensibilidades ou con certa visión de xustiza para que todas estas cousas muden. Vamos ver se me deixan mudar nos encontros da imaxen. Iso só acontecerá en 2025. Para xa, o proxecto que vou presentando van aceitando así con pesadez. Por tanto, a pregunta... Estou me pasando de tempo. Un poquinho, sí, pero podes ir rematando. Sí. Quédame todo isto. Sí, podes resumir. Ok, sí. A grande pregunta que deberíamos facernos é o que acontece con todas esas persoas, non só mulleres, que é dicir, identidades diversas e disidentes que saen cada ano. Vamos a falar do noso contexto, por tanto, a Galiza hai moitísimas xeracións que da Facultade de Belas Artes a maioría das persoas formadas que saen son mulleres. Das 4 escolas de arte que hai na Galiza, a maioría das persoas que saen son mulleres. Por tanto, todas estas xeracións de mulleres formadas, todas as xeracións de construcción de proxectos de identidades diversas que os hai, no caso da disciplina que lecciona José Manuel Buxán, igual non está tan en contacto con iso. Eu estou en contacto diario con iso, son profesor convidado da Facultade de Belas Artes do Porto, estou completamente a diario en contacto con ese tipo de proxectos e eses proxectos despois non están nas institucións. Podo parar por aquí. Moi ben, pois moitas grazas. Non hai problema porque logo teremos ocasión de seguir falando. Bueno, un aplauso para él. Debe cambiar un momento, para que sea máis cómodo para todo. Pero, te ibas a... Ahora me toca a mí, non? Sí. Claro, digo, porque se teño que presentar. Vale. É para botar. Aí está. Ben, pois agora é a quenda de Paula Cabaleiro, tamén de sobra coñecida para moitos, a máis compañeira desta casa, do Consello de Cultura Galega. Ela é canguesa, é xestora cultural, comisaria de exposicións, foi directora de Cultura da Deputación de Pontevedra, é directora do MAC Florencio de la Fuente en Huete, en Cuenca, e máis comisaria do Espazo de Arte Culturgal. Bueno, é membro, por suposto, do Consello, como dixen antes, dos Premios da Crítica de Galicia, é dicir, é unha... Non só é, igual agora falo un pouco por boca da amizade que lle teño, pero Paula non é só unha xestora, programadora, senón que é unha activista da cultura, non? E iso notase nos puntos de vista. E desa mestura entre o activismo e a xestión pura e dura é do que nos vai falar agora. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o convite. Para min é unha honra estar nesta mesa, ademais con persoas que admiro e das que aprendín moito, ademais
precisamente destas temáticas como Encarna Lago, como Víctor, que ademais participei de algunhas das primeiras xornadas dese outono fotográfico naquela época na que ainda era algo artista, porque fixen Belas Artes. E digo porque para min é fundamental a hora de entender a xestión cultural esta formación é saber de onde proveño, porque de alguna forma me fai unha xestora máis sensible a outras realidades, que normalmente son realidades que son pouco visibles, non a realidade e a precariedade do sector artístico dende a produción. E penso que, do mesmo xeito que me fai un pouco distinto, tamén me fai poñer ou focalizar máis a responsabilidade en todos os proxectos que tiven a sorte de poder coordinar en defender as boas prácticas, a inclusión e loitar pola igualdade. Porque eses datos que mencionaba Víctor, de a Facultade de Belas Artes neste momento, naquel momento, cando estudei, estaba como case o 70% do alumnado éramos mulleres, agora está case no 80%, debe de estar por aí, é dicir, é unha porcentaxe moi alta, e que cando comezas na carreira profesional, cando saes desa carreira, te das conta de que prácticamente se invirte, as mulleres desaparecen do sistema e da programación, especialmente naqueles lugares que teñen maior prestixio, maiores orzamentos, aí estamos todavía máis invisibilizadas. Polo tanto, digamos que me formei ou me transformei, porque creo que era ser xestora na propia facultade, en xestora e montei unha galería precisamente para dar voz a esas voces que non a tiñan noutros espazos, e que creo que a administración pública, as institucións públicas, pois non estaban dando moita cabida ata que coñecín a Encarna Lago, que traballei demais como artista, como xestora, e me din conta de que había outros museos que intentaban mudar a realidade co difícil que é mudar dende unha institución que se chama museo, que é o que compartíamos antes xusto na comida, que hai institucións moi rígidas nas que é moi difícil mudar non somente as prácticas ou as políticas culturais que se desenvolven, senón esa transformación comeza por mudar o propio ADN da institución e os mesmos equipos. Entón, planteseime dúas preguntas cando Ima empezamos a falar de como íbamos a facer a mesa. Unha era o papel que teñen as institucións e a que temos os agentes culturais. Eu neste momento non son programadora como tal, aínda que sí que son comisaria. Igual tamén ten que ver por como entendo a xestión cultural, é dicir, fun directora de Cultura da Diputación de Pontevedra ata que me cesaron o pasado decembro, entón tamén é importante visibilizar tamén como determinadas institucións ou determinadas, ás veces, forzas políticas, pois tamén tratan ou maltratan a determinados sectores que, ao final, somos traballadores e traballadoras da cultura. Dito isto, que non sei se me estou metendo en terreos perigosos, pero tamén penso que tamén é importante dicilo, creo que... Isto é un espazo de liberdade, aquí podese dicir. Sí, é que creo que é moi importante ter espazos nos que poidamos partillar, compartir, que se son espazos seguros, e creo que, ademais, o Consello da Cultura Galega é un exemplo de como dar voz a moitas realidades diversas, a xestores, xestoras, creadores, e creo que é fundamental ter estes espazos. As políticas, penso que para dar resposta a esta pregunta, en prol dunha cultura libre, diversa, ingobernable, que antes mencionaba tamén Encarna a Jamín Beirac, esa cultura ingobernable na que as institucións debemos de ser facilitadoras ou plataformas para que a verdadeira cultura teña lugar, que a cultura se fai fora, na rúa, se fai entre a sociedade civil, se fai nas asociacións, se fai entre creadoras e creadores, se fan desde os colectivos, non se crea dentro da institución. Na institución teñen que ponerse as ferramentas, os recursos para facilitar que esa cultura suceda e que sexa o máis ingobernable posible, porque é cando realmente sexa máis auténtica, máis libre e máis diversa. E para iso ten que haber unhas políticas culturais sensibles. Cando pensamos nas políticas culturais sempre pensamos no que se construe dende a propia institución ou administración pública, pero as políticas culturais se construen entre as entidades, os museos, a xente do comisariado, da crítica, o propio sector profesional da institución, as asociacións, os colectivos e a mesma cidadanía. Falamos de dereitos culturais. Os dereitos culturais teñen que demandarse, exixirse, que foi algo que saiu
na mesa anterior, non? Os dereitos culturais teñen que ser respondidos dende esas políticas culturais facilitadoras que teñen que responder ás necesidades culturais dun territorio. Estamos a medio camiño todavía desa democratización cultural que naceu coas políticas culturais nos anos 60-70, pero quédanos moito para unha verdadeira democracia cultural. Cando todas esas voces teñan inclusión con normalidade, naturalidade e equidade, estaremos falando dunha democracia cultural. Ter moi presente, para min, en todos os proxectos, ten moita centralidade o acceso á cultura, non soamente como acceso á programación, como garantía dese dereito fundamental, senón garantir dende as institucións tamén a educación cultural, o acceso á educación cultural e a gobernanza. Por iso digo que as institucións teñen que escoitar para que realmente se fagan políticas públicas que sexan consecuentes co que se require dunha institución a ese nivel. E colocar a participación e as persoas sempre no centro. Hoxe falaba, Víctor, de derrubar derrubar as institucións. Eu falaba da desinstitucionalización, que ao final é prácticamente o mesmo. É moi difícil mudar as institucións, aínda que sexa de dentro. Eu comprobei moitos perfis distintos, pero tamén nunha diputación, que son probablemente unhas das institucións máis rígidas, pero tamén, aínda que coste cambiar cousas, é certo que se poden facer grandes cousas dende unha institución supramunicipal, porque tes contacto directo con todos os concellos que son as institucións que poden ter maior capilaridade e un contacto máis directo, pero ten que haber bondade. Bondade e capacidade de escoita. Iso é clave, non? Dende as políticas culturais é clave recuperar esa memoria, é dicir, os museos e as institucións somente foron, son medios de comunicación con legitimidade, pero foron comunicadores de un discurso hexemónico, heteropatriarcal, de home branco, de un punto concreto do planeta. Parece que só existe a nosa realidade, pero nesa realidade non estamos todas e todos representados. Co cal temos que rescatar todos eses relatos que non foron contados, que foron esquecidos, que foron velados, que foron tapiados, para dar cabida dun xeito natural, porque, como esta mañá dicía Javi, a cidadanía ten dereito a ter acceso a todas esas realidades que conforman tamén a nosa. É dicir, sempre se pensa que cando algo chega a un público minoritario non ten que ter a mesma cabida ou o mesmo peso nunha programación, e iso é unha excusa preciosa que che dan moitas veces programadores e programadoras. Eu tido moitas veces conversas con concellos, con concelleiros, concelleiras e tamén con persoal técnico sobre isto é demasiado contemporáneo para o meu concello, non o van a entender, isto é para un público moi minoritario, isto, claro, é que isto é solamente para un público de mulleres, é que isto é o que ti tes na cabeza como un presuizo ancorado, grabado en pedra, non? A sociedade ten que recibir e ter acceso a toda esa programación, tamén propoñer, as institucións deben de ser meramente facilitadoras para que iso suceda. E, entre todas e todos, tamén o propio sector creativo, tratar de ensanchar cada vez máis eses marcos, que xa sabemos que en Galicia nos cuesta moito mover os marcos, pero son necesarios. É necesario mover os marcos, totalmente, non? E dar cabida a todas esas identidades, e o pensar con orgullo, cando falabades do título, das propias jornadas e deste proxecto. Pensarse é un acto revolucionario. Facelo colectivamente é un acto transformador e, ademais, facelo con orgullo e que nos representa, non? Nos representa a todas as outras e esa existencia se provoca. Atopar espazos como este no que poidamos reflexionar entre todas e todos dende a nosa pequena parcela de experiencia, penso que é fundamental para escoitar voces coas que sentirnos representadas ou non, atopar converxencias ou diverxencias. En ese debate, cando estaremos contribuindo cada vez máis a que haya menos violencias, a que haya máis espazos nos que poder ser libres, porque temos por diante un panorama que cada vez estamos poñendo máis bonito, bastante aterrador.
E creo que demandar ás institucións eses espazos nas que se representa, na que teña representatividade todo o plural e diversa que é a nosa sociedade é responsabilidade de todas e de todos. Puxen algunhas imaxes de proxectos que creo que son referentes neste ámbito, tanto dende as artes escénicas como a arte contemporánea ou da parte de comisariado, é onde máis fixen traballo, pero non puxen proxectos propios, senón proxectos de compañeiras e compañeiros, porque creo que, e iso concordo co que dicía esta mañá Gema, o importante que é crear os nosos propios referentes, que ademais neste eido os referentes están moito máis invisibilizados e entre todas e todos tamén temos a responsabilidade de sacalos á luz. Sí que é certo que de forma... Aquí está a Rede Museística tamén, está Vacaburra, están moitos dos referentes que sacastes esta mañán. Sí que é certo que ás veces dentro da propia institución, e parome nesta imaxe porque a imaxe da esquerda e de Paula Samartín está dentro dun programa que coordinei durante 8 anos na institución Diputación de Pontevedra, que morreu cando eu marchei. Non é aleatorio tampouco que morrera neste momento, non? Pero Mulleres en Acción Violencia Cero foi un programa que o que fixo foi arrincar as reivindicacións do 25N, estendelas a todo o territorio, estendelas a todo o ano, durante moitos anos, e dar cabida a moitas voces que noutros programas non tiñan. E cada vez ensanchar máis os marcos, porque non ten nada que ver as últimas edicións coas primeiras, pero penso que é fundamental, que iso tamén se tocou nalgúna das intervencións, a continuidade neste tipo de proxectos, porque estamos moi acostumados a que as mulleres solamente traballamos o 8M, ou o 25N, e parece que o colectivo LGTBI que traballa na produción cultural, que é moitísimo, parece que solamente traballa o día 28 de xuño ou na contorna máis inmediata, porque se afasta moito. É unha dos proxectos que desenvolve desde o Consello de Cultura Galega Sen Cancelas, que tamén creo que é moi importante porque tamén interacciona dun xeito moi directo coa comunidade escolar. Cando falábamos tamén dos produtos audiovisuais, hoxe vamos a ter a sorte de ver unha curta de Anxos Fazáns, que é unha desas voces que ao seu tempo dá voz a moitas outras historias. Aquí hai unha das... a primeira peli de Ángel Filgueira, Cando toco un animal, que tamén representa, tiven a sorte de estar na valoración para un patrocinio delas, e que foi unha peli moi pequeniña, que se non fora por patrocinio, nese caso da Diputación de Pontevedra, non tería cabida. A importancia de estar aí para facilitar, porque hai moitos proxectos pequenos que de antemán pensamos que van a chegar a un público moi minoritario, pero que necesitan suceder. E que os necesitamos, a sociedade necesitamos dese tipo de proxectos. Para rematar, porque sabes o que queda moi pouquiño tempo, a segunda pregunta que me fixera é cal é o nivel de inclusión da perspectiva sobre a diversidade sexual e de xénero nas programacións culturais de Galicia, e digo moi deficiente. Penso que é un problema especialmente de escasa formación e sensibilidade por parte do persoal que ten competencias en programación, tanto por parte das institucións públicas, é dicir, do persoal técnico, pero tamén no caso dos concellos hai moi pouca xente sensible a integrar unha perspectiva de diversidade sexual e de xénero de forma natural, é dicir, que non se restrinxa a un día ou a un mes, é dicir, que poidamos ter acceso a propostas escénicas, musicais, ao longo de todo o ano, como outras tantas temáticas que nos atiñen, que nos interesan, que formarán parte desa loita por unha sociedade máis xusta. Todavía hai pouca representatividade, se pensamos en todas as programacións, de todas esas realidades. Cando falamos de programacións exclusivas polo orgullo, ao final estamos reforzando etiquetas todo o tempo. Entón, esa visibilización moitas veces se volve en contra. Penso que hai unha falta de colaboración directa das propias institucións para escoitar ao propio sector. O propio sector, me refiro ao sector profesional do colectivo LGTBI e as asociacións do propio colectivo. É dicir, hai un paternalismo moi claro dende as propias institucións que os voy a programar lo que necesitáis.
E senón, é como se me poño a traballar a accesibilidade en todas as dimensións da accesibilidade e non conto cos colectivos que máis están a sufrir a falta de accesibilidade. Penso que é unha contradicción clara. Falta de medidas concretas que axuden ou que incentiven esa integración da perspectiva de xénero. Penso que tamén en moitos concellos esa sensibilidade está chegando das áreas de igualdade máis que das de cultura e tería que ser dende as áreas de cultura un contido transversal que se programe con total naturalidade. O tempo que estive na Diputación de Pontevedra conseguimos un traballo bastante colaborativo entre as dúas áreas, que ás veces case se desdibuxaba de onde saía este programa ou de onde saía este outro. Oxalá pasara máis veces. Derrubouse, non? Pero me refiro a que debería de ser así en prácticamente todas as institucións. As áreas de igualdade teñen que ter un traballo transversal e a cultura ten que integrar todas as temáticas que nos atiñen a toda a sociedade. O que tamén saiu esta mañá tamén concordo, non? A precarización do sector cultural todavía é máis sangrante cando pensamos en colectivos, en persoas que sufren unha dobre ou triple discriminación. E a institución é totalmente cómplice e, aínda por riba, o provoca, non? Todavía máis. Algúns exemplos máis. Estes foron así como os retos, pero penso que poden agardar para a parte de debate, porque teñen que ver un pouco con todas as eivas que estaba definindo. Remato dicindo que as institucións culturais as conformen persoas e sen un traballo en sensibilización e en formación específica para esas persoas non conseguiremos unhas institucións que sexan máis permeables ao que sucede na sociedade, que xa son demandas sociais. É dicir, as institucións teñen que estar ao servizo da cidadanía, nunca os esquezamos. Mentres preparan aí os pertrechos técnicos, vou presentando a Encarna Lago, que é funcionaria da Deputación Provincial de Lugo, e xerente da Rede Museística Provincial de Lugo, que xa se nomeou ao longo desta xornada como exemplo de bo facer nestas cousas que nos atinguen. Ela é desde 1993 responsável da función educativa dos 4 museos da Deputación de Lugo, e ademais é directora de programas de xestión dos mesmos 4 museos. Ten numerosos premios no seu haber, é tamén unha activista cultural en todos os aspectos. Eu creo que o activismo cultural se vive, non? Creo que aos que non a coñecedes, en canto comece a falar, vos decataredes de que maneira Encarna vive todo isto do que estamos falando. Ten a palabra. Bueno, moitísimas gracias. Que realmente falo hoxe estou aquí e quero agradecer ao Consello da Cultura Galega, a Carme, por haberme convidado e a todos os compañeiros que por aí están por aí detrás e pois por haber organizado este tipo de xornadas. Realmente a forza de falar e por que falo porque a mí me pagades a nómina cos impostos de todo o mundo. Entón, lóxicamente, como xestora cultural, se non penso con orgullo, lóxicamente non podo xestionar. Se non xestiono con orgullo, non estou xestionando. Estou levando a cabo o que son moitos museos. Medios de comunicación que contan mentiras, medios de comunicación con gran credibilidade, pero que están deixando fora moitísimos relatos. Dito isto, dende a responsabilidade de estar hoxe nun Consello de Cultura que, afortunadamente, nos últimos tempos eu vexo un gran cambio transformador, con bon facer, e me sinto honrosa e moi representada do traballo que estades a facer no eivo das desigualdades. Decía de pensar con orgullo e, a ver, a diferencia entre unha xestora e un xestor ou un xestore, lóxicamente está entre unha xestora e unha soñadora e ter un plan.
O noso plan parte de aquí, cara a unha museoloxía 4D, que mamamos de Portugal, non nos inventamos nada, é dicir, un museo ten que estar ao servicio da sociedade e a sociedade está formada por todo. O que veño hoxe é, a tantos que me están oindo a través de internet como os que estades aquí, é a darvos un pulo. Os museos que non pensan con orgullo non son museos, son almacéns de obxetos mortos inertes. Unha programación cultural que non está feita con orgullo non é unha programación cultural. É un chiringuito de 4 colegas heteropatriarcais que tratan de seguir insistindo nun relato totalmente dominante que deixa as persoas foras. Dito isto, non é falar por falar, nin é ir detrás de utopías, nin defendendo distopías, non? Senón que, bueno, cal é o compromiso do Minón? Eu tuve a sorte de que fai moitos anos, cando asumo a responsabilidade, eu son dunha familia moi humilde, e o único que heredei da miña familia foi o valor da palabra. Cando traballaba nun museo, quería que fora un museo. E ese museo, para ser museo, a parte de investigar, conservar, difundir e educar, ten que estar ao servicio da sociedade, non pode deixar ninguén fora. Eu, cando asumo a responsabilidade de dirixir museos, fai o 30 de xuño deste mes, 25 anos, veixo e miro como en Brasil e en Portugal xa tiñan a carta, a folla de ruta, hacia onde estaban esos museos que se pensaba con orgullo. Eses museos que defende o Minón, o Movemento Internacional por unha nova museoloxía. Esa museoloxía 4D, social, ambiental, política e económicamente sostible. Esa museoloxía dos cuidados, da hospitalidade e do papel socioafectivo. Esa museoloxía innovadora, responsable, digna, rebelde, activa, reactiva e militante. Esa museoloxía que entende o que é a altermuseoloxía e a aproximación entre povos. Mira, de cada profesional que se dedica á xestión cultural, deberíamos ter unha serie de valores. A ética é un valor individual, ollo, todos os valores, que son cambiantes. A ética é un valor individual, a técnica témola que ir adquirindo día a día. Podemos pensar que temos unha formación acaída para xestionar no 1999 ou no século pasado, que é como parece que se xestiona moitas veces as institucións públicas neste país, pero realmente para ser capaces de adaptarnos e traballar esas estrategias de alteridade e de outredade e poñernos na pel de cada unha das persoas que conforman a sociedade, esa sociedade a que temos que impulsar ese espírito crítico, hai que seguir traballando, incorporando formación, formándonos desde o punto de vista técnico. E logo, por último, esta alteridade. Si normalmente, desde o punto de vista marco teórico, sempre se dice que un profesional que se dedica á xestión cultural ou calquer outro tipo de actividade ten que ser ética, técnica e empatía. A empatía é unha palabra secuestrada polo sistema. Moita xente se mira ao espello e cree que está sendo empático. Sí. Pero realmente o que temos é que traballar a alteridade, de coñecer a realidade de cada persoa ca que estamos, para saber capaces, é que estes son os principios básicos para ser capaz de facer unha xestión cultural con orgullo, vale? Traballar o benestar equitativo, porque si, os museos somos ferramentas de transformación social e somos espacios para que se poda acadar un benestar. Despois, buscar vías de colaboración entre axentes, porque solas non somos nada. Solas xa vedes o que nos está pasando. Esa necesidade de tecer e de tecer para que, cando vemos que ven esa ola, nós somos máis forte, porque xuntas podemos. Ese museo crítico, esa museoloxía social e esa museoloxía na defensa dos dereitos humanos. E isto non o digo eu, o di Mario Chagas, que é o presidente de Minón Internacional e o director do Museo da República de Brasil. A museoloxía que non serve para a vida e para a saúde non serve para nada. Isto, por favor, sí que me gustaría recomendar, se nos estades escuitando de museos, tanto a nivel de territorio galego como tamén a nivel de territorio estatal, pensadevos cantas veces pasamos de ser ou deixámonos, exclusivamente somos fotocoles políticos, pero non servimos para a vida, col cal non servimos para nada. Que pasa? Que podemos facer? Fagámolo. E en cada un dos minutos e cada unha das accións no día a día. Non pasa o mismo hoxe a situación sociopolítica que estamos vivindo co que pasaba fai 5 anos ou que pasaba fai 40 anos. Co cal, ese xestora, para ser capaz de facer e de marcar unha línea estratégica, ten que estar constantemente co microscopio e co telescopio. Ese microscopio que analiza hasta a última mínima realidade e ese telescopio que nos leva a ser capaces de estarnos formando, ver o que está pasando fora para traer ao noso territorio e esas bocanadas de aire fresco que sirvan en mellorar a vida das persoas. Normalmente, dentro dunha institución, museo, todas estas palabras son as que conlevan unha programación pensada con orgullo,
O acceso, que a accesibilidade está sempre vencellada a un dos colectivos exclusivamente. O acceso, de que sirve que abramos a porta ás persoas e logo entran dentro e non temos ferramentas de integración, non temos ferramentas para que esas persoas formen parte de nosos proxectos. A inclusión, que isto sí que é unha utopía, igual que cando se dio o Museo para Todos. O que é para todos non é para ninguén. É dicir, isto sí que me gustaría entendelo, porque a hora de marcar unha estrategia hai que telo moi claro. Veremos grandes museos, museos importantes do Estado español, que hoxe cando entrades na súa porta pon museos para todos. Jolín. Bien. Isto nos leva á igualdade, e a igualdade nos leva á sustentabilidade, que é soster a vida. Os nosos vellos retos eran as persoas no centro, os nosos actuais retos son as persoas no centro, no noso pasado e no noso presente e no noso futuro. Me gustaría tamén suliñar que o pasado é un área en disputa. Fomos e somos suxeitos históricos, aportamos ás nosas sociedades e somos motor de cambio. Isto é moi, moi, moi importante, porque é o papel que debe xogar o museo, esa historia do futuro. E esa historia que non consume fake news. Unha rede de museos xeradora de cambio social dende a acción educativa. E tamén aquí tiñamos a cita, como comentaba Paula, de Jazmín Beirá, cos dereitos culturais. Me gustaría poñer, sobre todo por unha razón, e era para darvos forza, para darvos garra, para darvos ganas a hora de exixir. Somos países que legislamos para non cumplir. Estamos cheos de dereitos, pero logo nos los pasamos polo forro da chaqueta. Unha persoa que traballa nunha administración pública, unha institución pública, é un espacio onde traballamos servidoras, servidores, servidoras e servidores públicos, ao servicio das persoas. Entón, isto é de obrigado cumprimento. E se esas institucións non cumplen os dereitos, tedes a obriga de denuncialos. Tedes a obriga de coller, esta é unha furna que actualmente acabamos de poñernos en distintos colectivos e estamos poñendo nos 4 museos, sobre todo porque moitas veces a xente ten medo a decir, ten medo a denunciar, ten medo a preguntar, ten medo a cuestionarse, ten medo a facer preguntas sobre feitos diferenciais con outras persoas, ten medo a facer o ridículo se nombra, se hoxe digo niño, niña, niñe, por que o están dicindo? É fermosísimo xenerar nos museos, nas institucións, espacios de diálogo, de conversas, para dar resposta ás dúbidas, para dar resposta ás denuncias, para que a xente deixe de ter medo. Estamos vivindo nun momento onde a xente ten medo, moitísimo medo, ten medo a pronunciarse e non podemos dar ningún paso atrás. Por todos os dereitos do mundo acadados, vos lo pido, que non permitades que nos avasallen. O acceso a patrimonio é un dereito fundamental e o dereito que ten a comunidade LGTBI é un dereito fundamental. Non podemos deixar que nos asoballen. Jolín. Esta é a rede museística, para os que non nos coñezades, son 4 museos na provincia de Lugo, Provincial de Lugo, o Museo Pazo de Tor, o Museo de San Paio de Narla e o Museo Provincial do Mauro. Donde os demais ven cousas, nos vemos testemunhas humanas que están ao servicio das persoas. O neoliberalismo pretende que se vexa o patrimonio cosificado. A importancia que ten o patrimonio é porque sirve para utilizar precisamente como ferramenta de cohesión social. Vale? Que é un museo, isto é recordar. Somos tamén institucións que nos gastamos a vida pasando definíndonos para logo tampouco selo. Que é acción educativa? Pois o mesmo, acción educativa, digo porque realmente para programar tal e como queredes, queremos e quererán, temos que traballar a educación como ferramenta troncal. É o único que vai nos a permitir ser libres. Temos que afondar todos, dende a educación formal a non formal, tercer redes educativas para ter unha cidadanía crítica que alce a voz e que non permita ser avasallada. No Museo Provincial de Lugo, no ano 1932, antes que nós, un grupo de profesionais os que fundaron ese museo xa decidiron que ese museo nacía cun carácter eminentemente educativo. É dicir, non inventamos nada, non é unha cuestión de que hoxe a unha xerente se lle ocurre promover ou decir todo isto que vos están dicindo. Por iso a importancia de realizar os cambios desde a base, desde a propia institución. Me gustaría tamén poñer un foco porque cando se xestiona cultura, hoxe eu estou moi últimamente obsesionada con isto. Os valores son cambiantes e nos están metendo moitísimas fake news. Os principios son fixos. Bueno, pois ao igual que ocurre ca educación, o compromiso social tamén era un compromiso. Dende o ano 1961, todos os museos do Estado español recibiron esta circular pedíndolle que tuveran en conta o carácter social inclusivo, igualitario.
pensaban con orgullo. Fixadevos, os anos de retroceso. Os valores son cambiantes, son susceptibles de modificación, son frágiles e vulnerables, son numerosos e diversos. Todo isto vai a influir na maneira de programar as institucións. Non é algo gratuito. As redes de valores e os vínculos, a rede de valores o instrumental, o económico, o formal, o histórico, o simbólico, o estético, o social, o identitario, o relacional, o comunicativo, o educativo, o documental, espiritual, ideolóxico, emotivo. Fixadevos un pouco, porque xa vos dixen que eran cambiantes, pero estas son ferramentas que están utilizando os fake news para manipularnos. A responsabilidade social e os nosos valores sociales e comunitarios levounos a rede a xenerar cambios a través da nosa no noso modelo de xestión, que como cando, bueno, nosotros programamos coa comunidade, aquí está xente que o sabe, aquí está xente que o sabe, aquí está xente que o sabe. Para eso hai que escuitar, hai que reflexionar, hai que conversar, hai que formarse, hai que planificar, hai que executar, hai que avaliar e hai que ser valente. Hai que ser valente. As institucións teñen a obriga de visibilizar aquelo que precisamente en outros sitios non terían cabida. Nós somos os que podemos arriscar, vale? E logo a importancia do que falábamos, coñecer para comprender, comprender para respetar, respetar para valorar, para sensibilizar, cuidar, disfrutar, transmitir, patrimonializar e vinculizar. Isto é pensar con orgullo. O noso presente é un presente palabreiro. Os palabreiros na cultura guayú é o que media entre un conflicto. Os museos temos que ser museos palabreiros. Traballar os camiños expandidos. E agora sí que me gustaría... Isto é unha boneca. Actualmente as políticas sociais que se están levando nas institucións culturais son como unha matriosca rusa. Hoxe toca isto, porque toca o día 8 de marzo a muller. Pero o día 3 toca a muller con discapacidade. A mellor lle toca outro día. É dicir, cando sexamos capaces de entender que temos que pasar desa mirada monofocal a esa mirada interseccional a hora de traballar as desigualdades, entenderemos o que pensar con orgullo. Orgullo non deixa a ninguén fora. Traballar as desigualdades de clase, a diversidade funcional, a discapacidade, a idade, os ciclos de vida. Onde están a historia das crianzas nos museos? A orientación sexual, orixe, migración, racialización, as creencias, sexo, xénero. Ter un camiño, unha folla de ruta. Toda a programación da rede é accesible, integradora, inclusiva, igualitaria e sostible? Non. Pecha os ollos. Lembra isto. A diversidade nos leva a traballar as desigualdades. As desigualdades nos leva a traballar o conflito. E o conflito nos leva a poñer o foco na violencia. Pensad que neste momento está o foco posto na violencia, sin ter en conta os 3 pasos previos. Na rede traballamos dende o noso metro cuadrado. Debemos actuar de forma rápida desde todos os ámbitos. Antes o comentábamos no chantar. Non temos tempo para tonterías, por favor. Agrupémonos, reunémonos. E temos que poñernos todos xuntos a traballar, porque, senón, a que nos venga encima é flipante. Así que vos lo pido, por favor. Traballade dende o voso metro cuadrado. O mundo está moi chungo, sí, vale. Que facedes cada unha de vos por cambiar o voso cachiño? 25 anos de programación inclusiva e igualitaria. Antes vimos, temos, tranquilamente, máis de 4.000 iniciativas. Que vos van a decir? É que son moi bellas, 62 anos dan pa moito. Pero este era un proxecto que fixemos con Agroqueer, si sempre con todos os colectivos, e era porque necesitábamos recuperar a memoria da comunidade LGTBI. Porque non é o mesmo ser muller na cidade que no rural, muller con discapacidade, muller lesbiana, O sea, todos os componentes que levaban con tal. Co cal tiñamos que coñecer a cartografía de que supón ser gay no rural, nunha aldea, ou nunha vila, ou nunha cidade, e coñecer esas historias e coñecer ese sufrimento hai que darlle voz, porque os museos somos centros de memoria e hai que dar voz, e aí se fixo unha aplicación, estuvemos dando voz e esa voz sigue e recuperábamos. Seguimos aí. Bueno, este museo a día de hoxe, nas súas fiestas, non sei canto tempo me derecharán telo, pero bueno, están as bandeiras LGTBI por aí. Traballamos xornadas de formación, a formación continua, Lugo diverso. Esta foi que cando o COVID nos deixou pechados na casa, nos saímos con bonecos, porque había que programar, pero non o 28. Esta exposición estivo se movendo por todas as coles, por todas as asociacións, hasta pelexando co aire. Pero aí está, aí, percorrendo todos os territorios. Ben, nos toda a forza que facemos na educación,
Traballamos a mesma unidade didáctica que se plantexa para o cole, se plantexa para os distintos niveis escolares ou nos institutos ou na universidade, tamén se plantexa para familias. E agora estou moi orgullosa deste proxecto que aínda ninguén coñece. Fai un tempo, 2 anos, sabedes que temos o colectivo Agroqueer e que se celebra o festival. E ali en Monterrosa hai unha asociación de persoas con discapacidade. E xa vou a rematar, pero necesito poñelo porque creo que é fermosísimo. Entonces, esa asociación de persoas con discapacidade non entendía moi ben o que era isto de Agroqueer. Incluso, moitas veces, pois eso, o típico, era tanta festa que era como unha festa. Co cal decidiron investigar. E entonces empezaron a traballar estes conceptos. O símbolo máis importante é a bandeira LGTBI, xa que o principal obxectivo é ver o que aínda temos que cambiar como sociedade e como persoas en canto a diversidade sexual e de xénero. Quero dicir que isto fixo un colectivo de persoas con discapacidade traballando durante 2 anos, tecendo redes con moita xente que os foi a formar. A cor negra representa a sociedade e todas as consecuencias que pode causar, e a cor blanca representa a un mesmo, os seus pensamentos e as súas decisións. De aí esta furna. A bandeira colocada verticalmente representa a vida das persoas. Nace desde abaixo e continúa cara arriba, onde remata. Defendemos que todas as persoas somos iguais, por iso todos os lenzos son e están pintados iguais. A diferencia. Se viches ou crees que este cadro está torto e queres ou che dá a gana de colocalo ben e que non o aceptas tal e como é. O cadro é exactamente igual co anterior, só temos que respetalo sen querer cambialo. Esconderse. Nesta ocasión representamos a esas persoas que tiveron necesidade de esconderse e non poder dicir quen eran ou como se sentían. A parte de arriba está descuberta, en representación daqueles que despois de moito tempo sí que puideron sair da sombra, pisando. Esta é unha das obras máis evidentes onde se representa como a sociedade pisa os dereitos de algunhas persoas só por querer a outra persoa. Encadrar. Representa como se encadra as persoas e perden parte da súa esencia. Temos que casarnos home con muller, ter fillos e vivir xuntos, ata que a morte nos separe. A guinda. Os cravos representan os comentarios que unha persoa pode escutar ao longo da súa vida, e aínda que esos son comentarios, quedan cravados e forman parte dos recordos. Encadeados. As cadeas que se poñen ou se puxeron a día de hoxe, aínda quedan moitos lugares no mundo onde expresar o que sintes para ser feliz é motivo de encerro. Disparo. Representa un disparo, como aínda hoxe se pode rematar coa vida dunha persoa só por querer ou ser querido. A corda. Esta é unha das obras máis duras, xa que representa as persoas que deciden quitarse a vida por non poder mostrarse como son. Roto. Isto vómbolo deixar para que veñades a vela. Hai un obradoiro, museos humanos. En conclusión, renovación crítica do relato. Repensar a representación, impulsar o traballo de memoria como a denuncia e a reivindicación, afondar nas accións de democratización. Non hai nada máis revolucionario que tecer redes de afecto. Sabedes o que fai a rede de museística? Pois é un banco de peixes. Cando algún deses peixes se sinte ameazado, pois todas as demais nos xuntamos. Creo que neste momento xa vai sendo hora de que a sociedade de xente de ben, que é a que pensa con orgullo, se xunte para non permitir que nos avasallen. Asoballen. Dale coxo que me deu a mí por cambiar a palabra asoballar. Así que, nada máis. Que vos espero en Lugo e gracias. Ben, imos quedar con esa imaxe tan expresiva do cardume coa bandeira. Temos media hora, imos deixar 5 minutos para preparar a película que imos ver despois das fazáns, pero temos este tempo para o debate, para que fagades preguntas. Eu creo que saíron moitas cousas moi suxestivas nesta mesa. Así que é a vosa quenda. Sí, Iván. Sí, eu dicía pola mañá precisamente que magua, non? Que non houvese programadores na mesa para poder compartir con vos as nosas inquedanzas. Igualmente lamento que non haxa programadores agora que estén en desacordo con vos. Porque, claro, porque é que é moi bonito escoitarvos a min dame azos para seguir no meu traballo e na miña profesión, pero sodes poucas. De feito, algunhas xa nin siquiera sodes. Estamos hibernando, como dicía. Da hibernación tamén se sae, non te preocupes. Eu estou quencendo pola banda. Esa é
Falabades da empatía, creo que esa é a cuestión fundamental, non? A miña profesión é psicoterapeuta e eu entendo que sin escoita non é posible o traballo, senón sei quen está en fronte, non? Senón eu o espazo para falar e eu escoitar non podo ter relación, non hai relación. Entón, creo que esta é xusto a cuestión, non? Mais alá das que tamén é parte da formación das persoas que programan en cultura, poder abrir a súa mirada a toda esta diversidade que non somos, xa non solamente este colectivo, senón todos os colectivos, e poder facer ese traballo social para que están as institucións. E agora recollendo, digamos, un pouco a nosa responsabilidade, está xusto no que falaban tamén pola mañá, exixir o noso lugar. Se vos estades aí para facer o vosso traballo, nos estamos aquí para facer o noso. Entón, bueno, a vosa mesa sírveme para recoller isto. Tócanos o lugar, o momento de exixir. Gracias. Muy bien. Eso, é que pola miña parte era o que quería lanzar, que ese é o papel dos demais tamén, cada un dentro do metro cuadrado exixir, porque isto ningunha institución vos está dando agasallos, o que vos está dando é o cumprimento do seu dereito, facendo que os vosos dereitos señan cumplidos, ou os nosos dereitos señan cumplidos, non? Tens que falar para que se oiga. Para a grabación. Vale. Bueno, para mí é a primeira vez que estou nunha conferencia ou un encontro de curadores, non? Como é? Curadores, sí. Unha palabra moi fermosa. Palabra preciosa. Moito máis bonito de comisar. Sí, comisar. Curadores e curadoras. Bueno, porque eu sempre estou do lado da creación, non? Entón, a pregunta é moi práctica. Por exemplo, eu agora teño un proxecto, non? Tengo varios. Como podo chegar a un curador ou a curadora para que me cure? Si queredes responder vos. Pois, falando connosco, é así de simples. Eu penso que antes de nada terás que ver a liña que ten cada curador ou curadora, porque hai especializacións. Igual que da parte da creación hai especialización, quer dizer, tu tens unhas temáticas, tens unha técnica e unha práctica e, pelo que vi, hai moitas persoas das artes escénicas e son cousas diferentes. Entón, cada curador ou curadora está especializado en cousas concretas e, sobre todo, en temáticas concretas. É tan fácil como procurar en Google curadores e tal, e sae, e envías un email. Coñecedes algún curador ou curadora, por exemplo, que sea especialista en cine? Vou a seguir respondendo eu, se me permiten as colegas. A curadoría é unha cousa que sale especificamente do mundo das artes plásticas. Non sei o que opinan as miñas colegas. Eu estou completamente en contra do uso, abuso e prostitución do término curador ou curadoría noutras prácticas creativas, mas sí, respondendo á tua pregunta, hai. Últimamente até hai curadores de Spotify. En agosto do ano pasado, nun festival gastronómico no Porto, encheron os mupis da cidade anunciando o festival gastronómico, que é basicamente as feiras que temos nós aquí de papar, e o director era un curador gastronómico. Por tanto, eu non concordo con esa prostitución do termo curador, mas sí, hai curadores de cinema. No contexto galego eu non coñezo ningún. En Portugal, por exemplo, hai os que antes chamaban programadores de cinema, agora autodenomínanse curadores de cinema. Eu penso que nese ámbito concreto os festivais de cinema que teñen persoas encargadas da súa programación en realidade fan un pouco unha labor similar, aínda que eu tamén concordo que a curadoría como tal, o comisariado como tal, ven da parte das artes plásticas. A palabra curador, curadora me gusta moito máis, por todo o que implica tamén de sustento, de acompañamento e de coidado, que ao final creo que é algo que en toda a produción cultural e artística
demandamos, non? O cuidado na parte da creación é moi importante, pero nese acompañamento e nese chegar aos públicos, aos espazos, na produción, ese cuidado fundamental, e a palabra curador, curadora, o sustenta tamén, non? É un acompañamento. Pero sí que os festivais de cinema ou ciclos específicos ou semanas de cine ou programacións concretas que normalmente están tamén asociados a unha tipoloxía de cinema ou a unha temática ou teñen en realidade unha certa curadoría específica, non? Programadores ao final pois fan un pouco tamén esa función noutras disciplinas. Bueno, eu creo que o importante é como se faga, vale? Quero dicir, o valor da palabra, tamén os restauradores son persoas que se dedican á restauración de bens patrimoniais e tamén restauradores poden estar dedicados á hostelería. Isto é un pouco... A riqueza da lingua é o que ten, pero... Quero dicir, tú eres un curador. É que en realidade ti tes proxectos de xestión. É que a min que me pregunte Ignacio Vilar que si coñecemos algún curador vinculado ao mundo do cine, alguén que leva comisariando, curando, cuidando, levando a cabo dos mellores proxectos vinculados ao mundo do cine no territorio do Estado español, me toca un pouco que nos estás vacilando, non? E sobre todo un traballo moi importante da curadoría e a investigación, que é unha cousa que tú tamén faz, por tanto, si existisen, xa dicen que non son grande defensor de seguir prostituindo a curadoría, mas eu non podo reter esa tendencia. Mas se há un curador de cinema na Galiza, ese pode ser tú, desculpa. Eu sei que descubriche esa palabra, mas podes comezar a usala. Bueno, como fue intervino entonces, pues voy a seguir interviniendo. Y nada, o sea, esta intervención un pouco para agradecer a Encarna, porque a verdade para mí Encarna é un exemplo a hora de exixir o que se falou durante todo o día, non? Creo que moitas veces temos ese medo que tú falabas, non? Eu como curadora, como artista, de ir a unha institución a exixir, non? Que nos den cartas, ou que nos den espazo, ou que nos den este ojo, que sexa, para poder falar de todo isto, non? E que eu precisamente tú esa labor a faz tremendamente ben. E creo que en Lugo debemos estar super orgullosos de terte a ti nesta xerencia, porque ao final, o sea, a mí me permitiche estar no museo, ¿no? A miña primeira entrada no museo foi grazas a ti, e creo que é super importante que persoas como a ti, bueno, e como Víctor e Paula, pero con vos non traballei, que estéis presentes, ¿no? Porque este é o tipo de xerencia que hai que facer dos espazos, ¿no? O que decía Paula, ¿no? Ao final, vos tens que ser ese amplificador do que está pasando na sociedade, ¿no? E a sociedade é plural, a sociedade é diversa, e hai que dar ese espazo, ¿no? A toda esa diversidade. Entón, simplemente era un inciso para agradecerte a Gracias. E exixamos ao resto de institucións que fagan, o Museo de Pontevedra, Ourense, o sea, en calquer espacio que haxa, porque hai 5.000 espacios culturales neste país, gracias a Dios, bueno, a Dios lo que decía, pero hai moitos espazos, pero precisamente, como decía Encarna, baleiros, ou simplemente son contenedores de obxetos, ¿no? Entón, reivindiquémonos e exixamos como espazo para nós. máis cousas? Podo facer un comentario relativo ao que acabas de comentar. A última vez que apresentei un proxecto na pior deputación do universo, que se chama Deputación de Ourense, era un proxecto onde había evidentemente unha escolla de artistas e baseábase moito nun proxecto de mediación e de programa público de novos públicos e claro que tiña unha componente LGTB moi importante. A persoa que me recibía, que é unha homóloga, non vou dicir o nome, é homóloga a Encarna, máis ou menos, a resposta foi: isto é para Lugo.
¿por qué lo traes aquí? Las cosas de maricones son palugo. Mentres pensade a seguinte pregunta, eu sei que teña unha cousa que preguntarvos ás tres, que ten que ver con isto, non? Pero eu pregúntome, co que dicía Iván, non? Escoitándovos, temos a sensación de que, bueno, só se pode facer ben, non? Porque expresaste os tres con tanta claridade, é tan obvio, non? Que o xusto é facelo así, que nos preguntamos por que a experiencia das creadoras e dos creadores é a contraria, non? Entón, eu me pregunto, vos que sois coñecedores de todo o sector, que medidas hai no propio sector, non sei se a través da Asociación de Programadores e Programadoras, técnicos de cultura ou a través de outras canles, que medidas hai que vos percibades, non? Que implican pois a posta en marcha destas cuestións, non? Porque é evidente, non? E eu vexo estando simplemente hoxe aquí como persoa curiosa de todo isto, que sí que hai unha conciencia no sector, non? De que as cousas deben ser de outra maneira. Demandan os artistas e hai unha serie de programadoras e programadores ou xestores culturais que sí son conscientes, non? Pero que acontece, non? Que está habendo pasos para que iso mude? Non? Existe o debate realmente entre no mundo das técnicas e técnicos de cultura? Como vedes vos todo iso? Bueno, tío mellor, como estás en Portugal, tes outra experiencia? Non o sei. Queréis Se comenzar? queres, a ver, por exemplo, no caso dos últimos 4 anos que estiven na Diputación, sí que é certo que cando creas, pois, por exemplo, creamos un circuito de teatro onde se inscribían pois, as diferentes obras, propostas escénicas. O problema é que despois os que programaban a través dese circuito eran os concellos, entón hai que traballar moito na sensibilización e na formación desas persoas dos propios concellos. Eu, unha das prácticas das que me sinto máis orgullosa porque si tivo un pouco ese efecto de buscar espazos de encontro e de sinerxias entre a parte de programadores e programadoras, sobre todo das entidades máis locais, co propio tecido, que moitas veces non teñen eses espazos nos que atoparse dunha forma, como dicía antes Ignacio, como se chega, non? Claro, home, podes coller o coche e recorrer os 61 concellos da provincia de Pontevedra un a un, pero é unha importante dosis de enerxía, de cartos e de... Normalmente non tes eses espazos para dialogar e para poder amosar de forma natural as túas propostas. E nos fixemos unha colaboración durante os anos que estiven coa asociación, da que son tamén socia, de xestión cultural, de profesionais de xestión cultural, e o fixemos como facendo xornadas temáticas sobre problemáticas que ateñen a todos os xestores e xestoras profesionais da xestión cultural, pero tamén a parte creativa, e especialmente estaba feito coa asociación, pero intentando que a esa é a parte que a mí máis me tocaba, non? Intentar que acudisen técnicas e técnicos de concellos do ámbito de cultura, pero non somente viñan de cultura, tamén viñan de turismo, de igualdade, e concelleiros e concelleiras. É dicir que conseguimos que viñeran algunhas, e bueno, eses momentos como de networking nos que dunha forma natural te podes achegar, penso que son moi productivos. Existen poucos espazos nesa liña. E igual que, por exemplo, na Diputación de Pontevedra, no ámbito da igualdade, existía dunha forma moi natural esa establecida coa Escola de Igualdade, donde o persoal técnico dos concellos, dos CIMs, iba a formarse, a compartir e a partillar experiencias, na parte cultural non existía. E, de feito, a min me costou tamén un traballo de sensibilización e co propio equipo da propia Diputación, que penso que despois se transformou tamén en defensor dese tipo de encontros, pero porque nunca o propiciaran dende ali. E penso que era moi importante porque os propios técnicos e técnicas dos concellos da provincia de Pontevedra do ámbito cultural non tiñan esos espazos para formarse, para escoitar as outras persoas que forman parte dese ecosistema e dun xeito natural ter ese contacto, non? Que creo que é a mellor forma, porque despois o resto de opcións pode ter sorte, pero mandar un email normalmente non funciona. E penso que son importantes ese tipo de espazos.
Bueno, creo que o que hai que promover é a escuita activa, como ben decía él, ¿no? E creo que, sendo programador, a hora de achegarte a unha institución, primeiro, estar pendiente tamén das convocatorias, exixir boas prácticas, exixir transparencia, facer que se cumpla as normas da lei, ir un paso máis alá, dende o punto de vista innovador. Creo que é fundamental, porque, a ver, estaba falando Sergio, pero que é un profesional como a copa dun pino, e que cando alguén che presenta un proxecto que está ter moi claro o alineamento dos dereitos á hora dos proxectos, entón, claro, a mí se me ven con algún proxecto, pois, lóxicamente, o sea, sí, ven a la unidade de valoración, pero logo, cando nos reunimos, a mellor pasa, pois, veredes que non von a inauguración, pero está ali. Pero non, o sea, pero hai veces que hai proxectos que non, que persoalmente, outra cosa é que institucionalmente, lóxicamente, non todos os proxectos só sería que senón os que eu este de acordo, non? Pero sí que hai a nivel de decálogos e de principios polos que nos basamos a hora de a línea que tes en ese proxecto. Quero dicir, por parte da persoa que se achega á túa institución, lóxicamente saber cal é o perfil da institución a que te vas a chegar e tamén en canto a que é un museo, que tipoloxía de museo é. Eu o que boto en falta tamén é que aterricemos no ano no que estamos vivindo. Vale, unha das cousas é que, claro, eu antes vos dixen o da historia do futuro, pero é que realmente aquí é a historia del pasado e falamos de contemporaneidade como si nosotros estuviéramos vivindo en Marte, ciencia ficción, lo contemporáneo é ciencia ficción, é el futuro próximo, non somos nós. Co cal creo que é moi importante que as técnicas e os técnicos de cultura se empapen, xa non solamente, por eso é dende a escuita activa, dende tecer redes de colaboración. Antes decía o do microscopio e o telescopio, dende o punto de vista de que esa maneira, desa mirada dende o que tes, dende non deixar ter en conta toda a túa comunidade do máis preto e logo toda esa outra comunidade que hai fora, que está pasando fora para traer ao teu territorio e nutrir. Eso é maravilloso. Entón, creo que de cara aos proxectos, nós como xestores temos que estar escuitando, temos que xestionar con, en principio, o que é a autoridade compartida, ese é un principio de igualdade real. O sea, nosotros non é como si, porque tamén os modelos que estamos vendo de participación ciudadana na xestión cultural, é como si eu, cal é o teu plato preferido, que comiche? Non me lembro, o pulpo. O pulpo, e ti, Carme? O meu plato favorito non é, pode ser o pulpo. Pero é o cocido de la lí. Vale, pois o sinto moito, vas a comer rapio queixo do cebreiro porque o quero eu. É dicir, moitas veces as ferramentas de participación son así. Fas consultas, non sei que, pero logo acabas facendo o que, bueno, entón o lóxico é que tú defendas, non, mira, que te dixen que era cocido. Entón, é importante que en ese diálogo ca institución, porque a institución somos persoas. Entón, os modelos de, parece que unha institución é un ente abstracto. Non, somos persoas. E como tal, a relación entre persoas é se tú vas a unha institución e non te trata ben, son as persoas as que non te trata ben, a institución non. É a persoa que representa esa institución. Co cal tú tens que exigir. O sea, que eso está claro. E despois necesitamos máis formación. Eu viña antes no coche cas miñas compis que están por ali, Silvia e Ángeles, elles viña dicindo, últimamente estou obsesionada co tema da inteligencia artificial, non? Pero ben, o sea, non para mal, o sea, estón para ben. Cada vez que oigo agora o tema da inteligencia, en plan así que nos poñemos, recordo cando empezamos co internet. Eu recordo que nosotros no museo tiñamos unha máquina de escribir, unha pluma 22, pola que nos peleábamos todas. Cando chegou o ordenador... pero esta máquina do demo, eu as fichas van a seguir facendo en papel. Bueno, pois agora coa inteligencia. Ca inteligencia pasa un pouco mesmo. Para que queres e como queres. Estábamos falando isto. Quero dicir que as técnicas e os técnicos de cultura, a cultura é cultivo. E tens que estar sembrando e recollendo, dun lado e do outro. Entón, a parte comunitaria, nutrindo a institución para que a institución cambie. E a parte, sí. No, despois, se decía aí, Sí. No, era basicamente eso, que é unha cuestión de conversa e de ir cambiando e de ser capaces de avanzar, de entender que non hai nada fixo. E despois tamén, unha cousa que vos vades a topar moitas veces para tirarvos para atrás os proxectos, o falso rigor.
Finxade unha cousa, as persoas que non poñen as persoas no centro son as que se amparan nun falso rigor científico, que confunden o rigor científico co rigor mortis. Ollo, cando van cos proxectos, non, es que non tiene el rigor, non están deixando, porque non escuitan, vale? Creo que é moi importante, insistencialismo puro, e dereitos, folla de ruta. Mame, empecé. Ai, sí, perdón. Respondendo á túa pregunta, eu estou en completo desacordo con as miñas colegas. Traballei pouquísimo tempo nas institucións. Coñezo as institucións, cando falo de institucións son museos, por tanto, non estou a falar de teatro, sei que aquí hai persoas de diversas áreas e, por tanto, falo de museos. Xa falamos isto no almorzo. Eu penso que o museo hai que bombardealo. O mellor museo do mundo será o museo bombardeado. O museo é unha institución creada como se crearon os estados, e os estados oprimen-nos, os museos tamén. Recomendo moito a Françoise Bergès, que é unha brasileira activista que explica super ben, nunha linguaxe moi pouco académica, como o museo representa o máis branco occidental e masculino que de todas as institucións. Por tanto, non acredito en que os museos se muden desde dentro, é unha institución super xerárquica, super patriarcal, e, por tanto, para min, un museo bon será sempre un museo bombardeado. Hai formas de mudar as cousas, pero tamén hai que saber facelas. Unha das estrategias que se usan, que son moi fáciles de facer, é facer open calls ou convocatorias. Claro que depende quen faga a convocatoria. A convocatoria é aquela cousa que venden as institucións para dicir que somos moi democráticas todas e vamos a ver muchísimos proxectos e escogemos uno. Claro, vou a falar da miña área. Neste momento, no contexto galego-portugués, hai dúas convocatorias abertas. Unha é a de Foco, Festival de Fotografía da Coruña, que premia un proxecto documental, que é a cousa máis masculina. Non coñezo ningunha muller e ningún maricón que traballe fotografía documental. Por tanto, están claramente marcando quen vai gañar. Outra Open Call que está aberta agora, lanzada polo Centro de Estudios Fotográficos de Tomar, é un premio moi importante que marca bastante tendencia no contexto portugués, que é unha convocatoria que se chama Fotografía e Territorio. Quen fotografía o territorio? Quen vai de tractor por todo Portugal fotografando con unha cámara de gran formato? É evidente que eu non vou ir. Por tanto, esa falacia de construir convocatorias para facer todo máis democrático depende como se faga o regulamento, claro. Acabo, claro que se está a falar moito, non é unha cousa actual, hai grandes teóricos que falan dos novos institucionalismos ou neo-institucionalismo. Probablemente a persoa máis importante desas teorías é Borja Villel, que foi director do Reina Sofía. Outro exemplo de Museo Cubo Branco, que xa co nome Reina Sofía, moi inclusivo non pode ser. Espero ben que Manuel Segade, galego, faga o que fixo, lle deixen construir o proxecto que desenvolveu en anteriores museos. Borja Villel, que é un grande defensor desa forma de traballar, cando olles a Borja Villel ou o les, parece Encarna, pero un home, e con acento catalán. Claro que este señor que dirigiu e defendeu a forma de programar e de facer museos desde o Reina Sofía, só con ese nome, como podemos pensar en todos aqueles proxectos de artistas que hoxe a xenda artística está atravesada basicamente por dúas ideas, que é o colonialismo, o postcolonialismo e o feminismo. E usamos todo iso que crían os artistas para polo nas paredes do Cubo Branco, que é completamente o contrario. Por tanto, para min é completamente incoherente. Por certo, Borja Villel, un tipo que fala de postcolonialismo, até de decolonialismo, que é todo un paso máis á frente, é o mesmo que cada vez que o goberno vasco pedía o Guernica, cada ano,
cada Día Nacional do País Vasco peden a España ese cuadro que Picasso deixou escrito e asinado que sería devolto aos vascos, este señor que defende ese novo institucionalismo responde con unha carta moito ben escrita, podes procurar porque están todas publicadas, respondendo como responde el Louvre a Uganda. País Vasco no tiene las condiciones para guardar y cuidar y conservar el Guernica. É este señor que está a defender ese nuevo institucionalismo. E acabo, porque isto tiña que decirlo. Tamén hai que aplicar ou pedir que se apliquen leis, e que son leis, e a Galiza non está fora desas leis, e hai que evitar os postos vitalicios. É dicir, eu defendo, como temos asumido como normalidade que nos concellos, nas diputacións e na Xunta, cada 4 anos se muda, na Xunta non muda moito, non? E en moitas diputacións tampouco. Mas, por lo menos, hai unha tentativa de renovación. Os museos de arte contemporáneo teñen que mudar e as persoas que teñen ou temos poder temos que recuar e deixar paso a outras formas de traballar e a novas xeracións. Estou a falar concretamente dun museo de arte contemporáneo que hai nesta cidade, que parece que a dirección se converte nun posto vitalicio. Claro que nestes espazos seguros de conforto non podemos falar mal del porque tamén é unha persona LGTB. Entón non podemos falar mal del porque programa cosas para mariquitas e entonces non lo criticamos. Agora, cuántos anos leva? Ese señor ten que dar un paso atrás. Como alternativa completamente contraria, vou a falar de Buxán. Esteve aquí esta mañá. Buxán dirixiu durante, se non me engano, foi para aí como 15 ou 16 anos, a Sala Alterarte. Pouco coñecida na Galiza, porque como está en Ourense, as persoas que son da capital ou do litoral non ollan para o que acontece no interior. Sala Alterarte foi probablemente unha das mellores salas que se programou, coller os catálogos de toda a historia da dirección de Buxán e ver a historia da arte contemporánea, máis actual da Galiza, e o seu proxecto consistía en facer ciclos curatoriais e ele non facía nada, simplemente convidaba a curadores e curadoras. Claro que escollía moi ben que curadores e curadoras metía na súa sala. Eu tive o prazer de traballar con ele e sabía perfeitamente o que eu ia a programar. Por tanto, máis ou menos sabía que programación iba a haber, mas ele daba un paso atrás sin ningún protagonismo e sin ningún ego e deixaba ese protagonismo para decenas e decenas de curadores e curadoras super xovens que pasamos por aí. E acabei. Moi ben. Pois xa é hora. Quería intervir, Carme. Sí, ao final deixamos que se pase todo o mundo. Isto é só así un pouco formal e tal, pero en este novo consello que todos apreciades, en realidade deixamos que se pasen dos tempos. Carme Adán. Quería intervir, Carme Adán. Non falaba do tempo, falaba xa la anterior. No, pero... Sí, o tempo xusto, é a última intervención xa. Bueno, pois... Estamos preocupados, Víctor, por favor, ponnos unha penitencia. A que sesa. Dice aquí que si temos que dar unhas voltas ao obradoiro de Seoños, Penso que sí. o informe o de Ermo. Bueno, temos realmente... Eu teño, vamos a decir, amigas que son de Ourense, incluso. O sea, a miña familia é limítrofe, así que, bueno, vamos a subsanar este erro no informe, pero é verdade que foi algo que saliu na requeda das persoas, por lo tanto, vamos fora, pero fora brincadeiras. En este momento, no Parlamento hai un debate respecto da... se está construindo unha lei de dereitos culturais, como seguramente sabedes, non? Entón, era importante tamén que nestas jornadas e cara o traballo que ten da Comisión Técnica de Identidades e Disidencias Sexuais agardamos pois facer para o próximo ano. Como vedes vos, todas estas propostas tan interesantes que se nos fixetedes aquí que podan aparecer reflectidas no próximo texto que xa está xogando con esa que son os dereitos culturais, como se van a establecer e como as experiencias que xa están conseguimos que se expandan ou que cheguen ou que non quede aquí
quite ela de membro tamén. Xa, vale, xa está que están as dúas. Claro, é dicir, bueno, nos estamos dende o CEDIF, que un pouco, sabe, pues, o que sempre criticamos dende esta mesa, é dicir, dende igualdade e feminismos, debatindo a cuestión de como introducir a diversidade sexual na programación cultural, ¿no? Seguramente podamos facer pues, algo conjunto de ver como isto podemos expandirlo ou como podemos chegar a que pues, na próxima vez este máis estipulado, esa formación para os profesionais sexa máis obligatoria, non sempre de vontade, ¿no? E as prácticas que, bueno, es que non sei unha palabra que sean, bueno, experiencias inspiradoras, igual que podamos recoller como podemos que se coñezan, porque se xa nos decía antes, non se coñece o informe, pues imaginemos moitas das experiencias que está expondo aí, pues, como podemos chegar aos concellos máis pequenos, transformar, non sei, os museos en Carna, chegar a, decir, bueno, pues a asociación, que además está representada no propio plenario, decir, bueno, creo que hai un traballo que se podría facer un pouco en o Consello, un pouco por terminar así, optimistamente e coller, pues, como os fíos para seguir tecendo, podemos decir, algo así. Bueno, muchas gracias. Muy bien. Temos agora a proxección do filme Habitar, de Anxos Fazáns, así que xa estamos sobre a hora, cambiamos de sitio e que empece.